Obradoiro logrou a segunda victoria desta temporada. A primeira no Sar. Derrotou o Zaragoza cun gran Dulquis como protagonista. Observen a mirada, no quecemento dun adestrador cando o seu equipo e pecha cancela se non coñece a victoria na casa. Perdida. Imaginen a ese mesmo adestrador cando arranca o partido e mediado o primeiro cuarto o seu equipo perde por 8, canastra de Fotú e acumula un feixe de perdas. Desesperado, claro. Pero para Moncho Fernández e para Obradoiro todo cambiou no inicio do segundo cuarto. A entrada de Poza revolucionou o encontro. Os galegos medraron en intensidade e o Zaragoza, diezmado polas baixas, non a puido seguir. Queden con ese tapón e mate de Pustoboy. Obradoiro quedou un 21 desde parcial e chegou 6 arriba o descanso. Palco tranquilizado e segunda parte para frotar as mans. Porque Obradoiro mantivo a agresividade. La man de Rosco Allen, e sobre todo de Dulquis, axigantou as diferenzas. Por 19 chegou a gañar, que foron 17 ao final, 80-63. Festa no Sar, e fin o calvario de derrotas na casa. Ver que, bueno, pois, que era cuestión de meter, non? Esas canastas, como yo outro día en Sevilla non fomos quen de metelas, tendo tamén ocios moi claras, e hoxe, pois o fixemos, non? A victoria deixa máis a confirmación de Dulquis. 21 puntos, 6 rebotes, 2 asistencias, un 50% no tiro de 3. Así o despediu o Sar. E así, despeluxando ya coleta os seus propios compañeiros. Xa gañou a confianza de Moncho Fernández e da afección. Desde que chegou sempre fixo partidos moi regulares, pero do sábado foi, sen dúbida, o mellor. O lituano logrou 5 de 6 en tiros de 2, 3 de 6 nas triplas e 2 de 2 desde a liña de persoal. Un total de 21 puntos que foron clave para que Obradoiro lograra o primeiro triunfo no Sar. Así despediu Sara de Ibidas Dulquis logo da súa exhibición ante Zaragoza. I want to win. You know, we competed together and you know, I'm very thankful for my teammates finding me and it's great to win. Dulquis chegou ao Obradoiro cun reto complicadísimo, cubrir a baixa de Corbacho. O lituano leva só 4 partidos e xa demostrou que pode facer máis cousas que tirar de 3. Que é un jugador que trabaja muchísimo. Yo me quedo con eso más que con el acierto que tiene, que está siendo grande, lógicamente, como podéis ver. Porque Dulquis é quen de robar en defensa e ser o máis rápido o contragolpe. Tamén pode asistir con facilidade aos seus compañeros. E o seu físico permítelle colgarse do aro, ser preciso. Todo iso fixo ante Zaragoza para conseguir a primeira vitoria na casa. Me quedo con el despliegue que hace. E que pesa todo, pois lleva 3-4 semanas con nosotros e aún le queda, yo creo que mejora tanto técnica como física. Se segue así, Dulquis vai camiño de ser o novo favorito do Obradoiro.